Bueno, daba 4-6, o partido xa se complicou no primeiro momento. Al final un pouco como valoras o sucedido? Bueno, pois eu penso que peor que ao principio, pero mellor que en algún momento do partido, non? Polo tema do resultado. Entón, é complicado facer unha valoración moi positiva, pero penso que temos que ser capaces de sacala. Al final termina o partido, sí que é certo que estamos 2 abaixo, pero estamos vivos na eliminatoria. Por sorte, xusto este partido pues, ten unha revancha, entón temos que aproveitala e temos que tratar de facer un bo inicio ali. Penso que dentro destas 4 partes, non? En 2 partidos teremos que intentar facer unha boa primeira parte ali para intentar acercar o partido e conseguir chegar ao final vivos na eliminatoria. A sensación é de que eles serán un equipazo, é dicir, que se estaban invictos era por algo. Sí, obviamente eles son moi bons, pero tamén é certo que penso que xa na primeira posición pose por diante, cada vez que estábamos cerca tiveron ese, non vou dicir suerte, non, pero sí ese acerto de conseguir sempre estar un pouquiño máis lonxe, pero desde logo que claro que hai que alabar ao rival, non hai secreto por algo que dan os primeiros de grupo, pero tamén é certo que se un grandísimo equipo somos capaces de competir e estar cerca, quere decir que nos tamén facemos ben as cousas e tenemos que tratar de facernos fortes e sacar as cousas que maior fixemos no día de hoxe. Como foron esos momentos xave dos encontros, non? Primeira xogada, primeiro gol, 0-2, cando marcáis un 2, un 3, sempre que marcaban actos seguidos. Sí, parecía broma. Cando estás aí loitando por asustar o marcador e de repente cando consigues ese momento de positividade, de repente, pues, gol en contra, non? Entón, eu penso que tamén podemos facer unha lectura positiva de que non olvidamos nunca e nunca perdemos a cara ao partido, entón tamén é que valorar. Cando ás veces vas no marcador atrás é máis fácil deixarse a deriva que non loitar, entón penso que hoxe fixemos unha boa representación do noso escudo. Penso que, bueno, eu penso que todavía temos vida, entón, que iso pase, o Liza loitará, iremos ali a Barcelos, penso que con bastantes especialistas, entón, entre todos seguro que faremos o partido difícil. Porque aquí viñeron un pouco tamén de Barcelos, son ruidosos. Sí, penso que é moi bonito, non? Nos vivemos un ambiente bonito de hockey, son ruidosos, pero creo que houve un ambiente sano. Dende logo ali vamos a un pabellón precioso con este ambiente pues, multiplicado, entón a disfrutar desta clasificación que ao final non deixa de ser estar nunha eliminatoria e temos que disfrutala, pero vamos ali con ganas de dar moita guerra e penso que imos a ser capaces porque non perdemos a cara do partido hoxe, non imos ali a pasesar, imos ali a pelexar como locos e tratar de facer un partido moi difícil para eles.